catch me online, baby. I'll stop by through the Wi-Fi, baby. Connection's gone, baby. 0 bars on my phone, maybe. I'll see if you're on, but we don't talk unless we're alone, baby. Wander on my bows lately, wondering if you're gone, play me. Send a couple pics so when you open up your phone, you see me. Ooh, I'm boozing up, you're doing it too. And we can hit it from my room. Simulated seduction, no need for real life loving, baby, cause I'm it crushing. My body wanna talk, but we're stuck in a digital love affair. Through the screen I wanna lip lock, but we're stuck in a digital love affair. Skype me, tell me how you like me. Whisper in the mic, please tell me I'm your head and act wifey. Typing, messing with my psyche, get a little feisty. Wishing you were laying right beside me. See you when I'm on the dark net, face up all of my webcam. Up all night again, I'm check. Phone wanna give you a click tease. Who in it, so do you miss me? We shoot a phone just to kiss me. Ooh, I'm boozing up, you're doing it too. And we can hit it from my room. Simulated seduction, no need for real life loving, baby, cause I'm it crushing. My body wanna talk, but we're stuck in a digital love affair. Through the screen I wanna lip lock, but we're stuck
when you think I'm done, I'll have just one more dream. Your blue shirt makes your eyes glow like the Enterprise on summer starless skies. I have the urge to ram it through. I fight it off. I have the urge to ram it through. I fight it off. In a love, in a love, in a love, oh, but you can't see me. In a love, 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 oh. Your body's young and gold, but your heart is pale and old. I think it's time to fold. As much as I would love to stay and peel your layers one by one all away, I've got some better games I want to play. I have the urge to ram it through. I fight it off. I have the urge to ram it through. I fight it off. In a love, in a love, in a love, oh, but you can't see me. In a love, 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 oh. In a love, in a love, in a love, oh, but you can't see me. In a love, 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 oh. Encantado de estar aquí, grazas ás persoas que estades aquí diante e os que estades tamén conectadas pois, a través do streaming. Voume presentar, eu son Carlos, son técnico de emprego e orientador laboral. E, o que vou a trasladar aquí durante esta charla pois as claves para unha entrevista de traballo exitosa que parte deste programa de Ponte ao Chollo do Concello de Pontevedra. Tratarei de trasladar unha serie de claves interesantes para levar mellor o que é un proceso de selección e concretamente dentro deste proceso pois o que é facer unha entrevista de traballo, que supoñemos que para todos os que estamos aquí e que estades nas vosas casas, pois as persoas que xa fixemos algún da nosa vida laboral entrevistas, pois sabemos que ten bastantes situacións
pois que onde están os nervios, onde están, bueno, pois esa preparación previa que a veces pois nos custa, esas preguntas incómodas que non sabemos como respostar. Pois un pouco a idea desta charla bueno, pois dar unha serie de claves para levar mellor pois estas situacións incómodas ou un pouco comprometidas que é unha entrevista de traballo, porque evidentemente está relacionado con pasar estes nervios de conseguir pois un emprego, non? Moi ben, bueno, pois tratarei de resumir un pouco esta charla, esta presentación en varios puntos, non? Aquí, pois, traslado nesta un obxectivo xeral que as claves para resolver con éxito, non un proceso de selección, que ao final non é outro que conseguir un posto de traballo, conseguir este posto de traballo e a maneira pois é superar varias fases que ten un proceso e a fase crítica, digamos, dar unha oferta de traballo, non? Un posto de emprego. Características que son as habilidades persoais, sobre todo as comunicativas, que son as que veremos, ¿no? De como me explico, ¿no? Como traslado a información, como me movo, ¿no? Cales son os meus xestos nunha entrevista, ¿no? Que é o que quero comunicar? Pois isto o que é a importancia da entrevista, ¿no? Porque se supón que a entrevista é unha fase que xa superamos fases anteriores, como é a do currículum, vale? Como é de esa fase de ser preseleccionada para esa entrevista. Entón, se supón que se chego á entrevista e que hai un interese previo na miña candidatura, non? E, sobre todo, é moi importante tamén en todas as fases a preparación, pero sí que é moi importante tamén entrenar esas habilidades de verbais e non verbais, é dicir, como me comporto, como falo nunha entrevista de traballo. Evidentemente, nunha entrevista non falo igual que tomando algo entre amigos e amigas, non? Ou nun ámbito como veremos despois, non? Como decía ao principio, nas entrevistas, pois, estamos nerviosos, e tamén é importante tamén a presión que leva unha persoa, porque evidentemente, cando nunha entrevista te xogas moito, pois esa presión extra tamén é moi importante saber manexala. Non só a nivel de nervios, senón tamén pois manexar pois eso, o control, pois se estou nunha situación de estrés emocional, ¿no? Se estou nunha situación onde, bueno, pois necesito ese traballo porque senón pois non podo pagar as facturas, ¿no? Ou, bueno, pois porque estou nunha situación pois complexa, evidentemente eso é añadido e a xestión emocional va a ser moi importante neste proceso e en situacións difíciles, ¿no? Por eso, moitas veces nas entrevistas de traballo hai moita xente que se queda bloqueada, se queda en branco, non sabe que decir, fala moito ou fala monosilábica, ¿no? Sí, gracias. Entón, moi importante tamén esa parte dese control de estrés, de emocional, etcétera, ¿no? E logo eso, por en práctica todo o que entrenamos nun proceso de selección. Ben, bueno, por estruturar un pouco os contidos, é moi importante nun proceso de selección, e sobre todo nunha entrevista de traballo, ter moi claro o que queremos trasladar. E iso que chamamos moito en recursos humanos, bueno, nos procesos de selección, facer marketing dun mesmo ou dun mesmo, é dicir, que queremos vender de nós, vale, nunha entrevista, que queremos trasladar. E aí, pois, hai varias probas. A principal é a entrevista de selección, pero tamén hai outras, que non sei se algunha de vos pasastes por algunha, que son os test psicotécnicos, sobre todo, ou de perfil de psicolóxico, e tamén as dinámicas de grupo, non? Hai moitos procesos de selección que se fan de xeito grupal, non só individual, pois moitas empresas utilizan as dinámicas grupais que falan sobre isto, non? Sobre como se comporta unha persoa nun proceso de selección con outros candidatos que moitas veces son competencia e estamos competindo con elas polo mesmo posto. Logo, se dá tempo, falamos un pouco tanto dos test como das dinámicas, aínda que nos centremos máis na entrevista, digamos, estándar ou clásica. Como dicía antes, o control emocional ante
situacións incómodas e tensas, como te poden preguntar, xa veremos despois que hai preguntas incómodas e tensas, como pode ser a disponibilidade, as condicións económicas, é dicir, canto queres cobrar, que salario queres cobrar, cal é o teu horario, ¿no? Por que terminaches un traballo ou por que te despediron, porque, bueno, a todas e a todos seguramente pois rematamos experiencias laborais, algunhas mellores, outras peores. O importante é saber explicalo, é saber justificar, ¿no? E argumentar. Eso, como actuar, técnicas de autocontrol en situacións difíciles. Hai persoas que en entrevistas de traballo, bueno, a mí me pasoume en algunhas ocasións, pois que se botan a chorar na entrevista, ou se botan a rir polos nervios, ou mostran un enfado cando lle preguntas por un ex xefe ou unha ex xefa, pois ao mellor empezan a criticala de maneira excesiva, e iso tamén pois unha maneira de non saber xestionar esas emocións, non? Ou ter pois, certa impaciencia, certo, bueno, pois descontrol emocional, non? Por eso é moi importante. Ou como afrontar unha entrevista cando estás bueno, auditado de algún xeito por diferentes personas. A veces que unha entrevista non só unha conversa entre dúas persoas, senón que a veces hai 2 ou 3 entrevistadores. Non sei se algunha de vos os pasou algunha vez, tamén os que estades na casa. E logo moi importante, como manexo a comunicación verbal e non verbal. Como xesticulo. Se falo rápido, falo despacio, falo alto, falo baixo, se me movo moito, cruzo os brazos, cruzo as pernas, como me incorporo hacia adiante. Ao final, hai moitas teorías sobre como manexarse. Vou a dar algúns tips importantes sobre isto, vale? Bueno, isto é un pouco a presentación inicial, ¿no? De como vamos a... Bueno, cales son os puntos clave, eso, para afrontar esas entrevistas. E agora vamos a entrar un pouco nunha fase previa que é moi importante, que falaba antes do marketing dunha mesma, ou, digamos, o que se chama moito agora a marca persoal, ¿no? Que é o que quero trasladar sobre min, ¿no? Que quero que vexan as empresas ou as persoas que me queren empregar, neste caso nunha entrevista de selección, que quero que se vexa reflexado do meu perfil profesional, que tamén é persoal ao mesmo tempo, ¿no? Es decir, habilidades, forma de ser, cal é o meu perfil máis adecuado, pois non sei, non é o mesmo un perfil de atención ao público, ¿no? Atención ao cliente ou de ventas, que un perfil pois máis de xestión, máis administrativo, ou pois unha persoa que traballa nunha cadena de produción, un perfil directivo, bueno, pois evidentemente será diferente tamén o que se quere trasladar. Entón hai unha primeira fase, que para mí é fundamental antes de comezar unha entrevista, que é o autodiagnóstico, é dicir, que nos podamos pois eso, ter un autocoñecemento máis detallado sobre nós, ¿no? Que neste caso hai unha serie de preguntas previas que, ainda que son complicadas de responder, sei, ¿no? É moi importante facer este exercicio. Os que estades conectados en streaming, facedelo na casa, se podes apuntar, e a que estades aquí, pois é moi importante a veces non dubidar neste tipo de preguntas, ¿no? Que, quen son eu, ¿no? É dicir, que tipo de persoas ou que tipo de profesional son? Son unha persoa, pois eso, que decía aquí un compañeiro, me gustan os retos, son creativo, ou son unha persona, pois eso, que simplemente pois acato as ordes, vale, decir, que tipo de perfil profesional son? Que quero facer? Cal é o meu obxectivo? A que tipo de empregos quero aspirar? Que tipo de postos de traballo van mellor con miña forma de ser, non? Se son unha persona aberta, extrovertida, que tipo de traballos me van mellor? Se son unha persona creativa, pero logo busco traballos onde non se fomenta a creatividade, non vou a estar moi aliñado, ¿no? Con eso, ¿no? Que obxectivos quero alcanzar? Es decir, hacia que tipo de perfiles voume referir, ¿no? Entón, esa é un pouco a idea. Despois, que podo ofrecer ou que necesidade quero cubrir? Podes sentaros, por favor. Que podo ofrecer ou que necesidades podo cubrir? Eso, es decir, cando unha empresa quere contratarme, por qué? Por que me quere contratar? Porque ao final non te contratan por nada en concreto, simplemente é por algo
que ti podes resolver, non? É dicir, ao final te fan un contrato porque necesitan alguén como ti, non? Que eres capaz de facer, que cousas eres capaz de facer, vale, nun traballo, pois son capaz de que os clientes compren máis, son capaz de que os clientes estén máis satisfeitos, non todo é ventas, pero bueno, son capaz de que a xestión administrativa sexa pois con maior calidade, vale, por exemplo, depende aí do perfil. Unha pregunta que se fai en entrevista de selección un pouco incómoda. Para que debería contratarte unha empresa? Por que debo contratarte a ti e non a outra persoa? Que teño eu mellor que outra candidatura? Non? Son preguntas complicadas de responder, pero que é moi importante que eu previamente sexa capaz de explicalo. Vale? Aunque a veces non vai a preguntar isto. E sobre todo, cal é o noso público obxectivo? Hacia que tipo de sector, empresa, actividade me quero dirixir? Vale, respondendo un pouco estas preguntas previas, será fácil, ou máis sinxelo, explicarme nunha entrevista de traballo despois, non? Despois hai unha matriz que seguramente moitos coñecedes, que se utiliza moito no mundo empresarial, que é o DAFO, de debilidades, amenazas, fortalezas e oportunidades, segura os suena a moitos, que se utiliza moito pois este autodiagnóstico, non? Onde ti pois é unha maneira de definirte cales son os teus puntos débiles, cales son os teus puntos fortes, non? Esos son cousas que dependen de ti, vale? Que son túas e podes cambiar, vale? É dicir, que depende de ti e son de orixen interno, o sea, que ti podes modificar unha debilidade ou podes reforzar unha fortaleza. O que non podes cambiar son as amenazas e as oportunidades, que son de orixen externo. Todo o que ven de fora non depende de ti. O mercado laboral ti non o podes cambiar. O que piden as empresas xa non está na túa man. Non? Entón, é moi importante destacar, sobre todo, o que suelen preguntar nas entrevistas de traballo, polos teus puntos débiles e os teus puntos fortes. Para poñer máis gráfico, as fortalezas, que é o que fago ben, en que creo que destaco, que creo que fago mellor que outras persoas. Debilidades, máis que puntos débiles, a mí gústame chamarlle máis áreas de mellora, aspectos en nas que penso que teño un recorrido para mellorar, non? Que son hábitos negativos de cara a miña xestión persoal, como pois xestión do tempo, que cousas me resultan máis costosas de facer. Hai xente que lle gusta máis, pois eso, falar cos clientes, hai xente que lle gusta máis o traballo de xestión, traballo de oficina, traballo pois meticuloso, pois depende da persoa, non? E logo, de orixen externo que decía, non? Cousas que xa non dependen de ti, pero que te afectan. Como pode ser, pois as oportunidades, que evidentemente son pois de perfil positivo, que son situacións do entorno que me favorecen, vale? Ou ameazas, situacións negativas do entorno que me afectan, vale? Que me poden perxudicar. De acordo? Eu se me dedico, por exemplo, a traballar en centros deportivos e montan un gimnasio cerca da miña casa, é unha oportunidade que me pode favorecer, porque podo deixar un currículum, un centro que acaba de abrir. Igual que, imagínate, pois unha tenda de roupa, se me quero dedicar a xestión de comercio, abre unha nova tenda, pois na miña cidade ou no meu pobo, pois é unha oportunidade positiva, pero non depende de ti. Vale? Bueno, pois isto un pouco é esa fase previa, que é interesante poñerlle pois eso, características principais que son de cara a podernos manexar previo na entrevista de traballo, que anticiparnos a posibles preguntas que igual non son tan fáciles de responder e saber, sobre todo, hacia onde queremos dirixir o noso discurso. De acordo? Alguna pregunta ata agora por aquí? Non? Vale. Pois vamos coa entrevista de selección. De acordo? Que é o punto principal desta charla. Vale, que é unha entrevista de selección? Por que se caracteriza unha entrevista de selección? Pois principalmente é un instrumento que se emprega na selección de persoal. É dicir, a selección de persoal para decidir un empregador ou empregadora a un candidato ou unha candidata teñe que facer unha entrevista, teñe que coñecelo.
Esa é a entrevista de traballo. E o instrumento, as entrevistas poden ser telefónicas, poden ser presenciais, poden ser informales, poden ser formais, poden ser pois eso, nunha cafetería, pode ser nun despacho, pero sempre ten que haber unha entrevista de por medio para decidir cal é a candidata ou candidato axeitado para un posto de traballo. Non? Bueno, eu sou unha empresa e necesito contratar un camareiro ou unha camareira. Podo facerlle unha proba, evidentemente, de como servir unha cerveza ou facer un café, pero necesito coñecer esa persona de alguna maneira. Co cual, o que é indispensable é que nunha entrevista de traballo vai haber unha conversa, un diálogo, vai haber comunicación, non? Por eso tamén é unha conversación flexible cunha finalidade, que é decidir se é a persoa axeitada para ese posto de traballo. Tamén a persoa entrevistada pode decidir nesa entrevista se ese posto de traballo o que esa persoa quere, non? Tamén é para decidir nese sentido. E, sobre todo, moi importante, que é o que moita xente aquí pois soe ser o erro máis habitual, é un proceso de comunicación que se pode practicar e preparar. Vale? Evidentemente, non é o mesmo facer a primeira entrevista na túa vida que levar 10, porque, como todo na vida, a experiencia é moi importante. Pero, evidentemente, a preparación, o entrenamento, é fundamental. En as entrevistas de traballo hai unha serie de técnicas, unha serie de, como decía, de claves que se poden preparar previamente. De acordo? Vale. Seguindo sobre a definición, é unha reunión organizada de xeito deliberado, está feita para que cun obxectivo, baixo o control dunha persoa que vai a entrevistar, que fai as preguntas e as que a persoa entrevistada vai respostar. Esas preguntas xa veremos que poden ser preguntas máis abertas, preguntas máis pechadas, pode ser unha conversación máis informal, pode ser unha conversación máis formal, pode ser unha entrevista tipo cuestionario, xa veremos, vale? Ben, como decía antes, determinar a adecuación dun candidato a un posto, vale? É dicir, como falábamos antes da entrevista sempre vai haber un currículum polo medio, para saber, ou unha aplicación dunha candidatura. Co cual, cando vaise dar esa entrevista, é porque hai un interese previo. Ningunha empresa, ningunha persoa que vai empregar a alguén non chama a alguén a unha entrevista sen ver se é unha persoa que pode encaixar. Vale? Co cal, xa hai un interese previo. Co cal, se algunha de vos os chaman para unha entrevista, é que hai interese. Eso para empezar, non? O que fai a entrevista é pois concretar máis se esa persona é axeitada. Ademais de comprobar se a persoa é axeitada para o posto, é moi importante que esa entrevista sirva para detallar máis información da oferta de traballo. Moitas veces, cando vemos ofertas de traballo, son ofertas que son bastante resumidas, non? E a veces non está toda a información, como pode ser horario, como pode ser o salario, como pode ser as condicións pouco xerais, a promoción dentro da empresa, é dicir, as ofertas de traballo normalmente soen ser bastante esquemáticas, bastante unha información moi resumida. A entrevista tamén vale para eso, para dar esa maior información por parte da persoa que entrevista, pero tamén a persoa entrevistada, se vos sodes candidatas, tamén para preguntar. E hai posibilidade de conciliar, hai posibilidade de flexibilidade de entrada ou de saída. Hai unha serie de preguntas que sempre hai aí na recámara, que tamén a entrevista é para eso, para resolver dúbidas e preguntas, ¿no? Ou ampliar información. E logo hai un aspecto moi persoal, moi importante desde o meu punto de vista, que é coñecer a química persoal, ¿no? Que se chama ter feeling con alguén, ¿no? É dicir, entendemento. Evidentemente, unha entrevista é un tempo que pasas con unha persoa que a mellor é a primeira vez que a ves, estás 20 minutos, media hora, o tempo que sexa, non te dá ese tempo para coñecer moito a persoa e para profundizar demasiado. Pero sí para percibir un aspecto moi importante que é se te caes ben ou non con esa persona. Xa sei que a veces é un tema de sensacións, é un tema de, moitas veces, de química persoal, o que se chama, pero o que é fundamental
para decidir contratar a unha persoa ou non. En un ou noutro sentido, tanto a empresa que vai contratar como a persoa que vai ser contratada, ¿no? Es decir, pues non me dio buen feeling esa persona. En los dos sentidos, ¿no? Eso moitas veces suele pasar nas entrevistas. A oferta pode interesarte moito, a empresa te parece interesante, pero a persoa que te entrevista non acaba de encaixar co que a ti te gusta, pois pola forma de ser, porque non hai unha boa comunicación, porque te parece pois ou moi brusca, ou moi aburrida, é dicir, sempre hai algunha razón que a veces son difíciles de explicar dunha maneira, digamos, lóxica, pero que a veces non hai química con esa persona, ¿no? En as entrevistas moitas veces, aínda que non se diga, eu cando facía a selección de persoal, moitas veces, se a persoa te caía ben, era como inconscientemente tiñas unha imaxe máis positiva, co cal a hora de decidirte tiña un valor moi importante. A lo mejor se dudabas entre dous candidatos con un currículum similar, unha experiencia similar, ao final a tendencia é sempre escoller a persoa que mellor te cae. E por que eso? Bueno, porque ao final tens que traballar con esa persona. Sempre é máis interesante ou máis positivo traballar con persoas coas que te vas a entender ben, coas que vas a tener un feeling máis positivo, que unha persoa que teña un perfil interesante, un currículum idóneo para o posto, pero se ves que o seu carácter, a súa forma de falar, de moverse pola vida, non vai encaixar nin contigo nin coa empresa, ti ao final tamén decides un pouco por esa sensación, digamos, persoal, ¿no? É moi importante eso, a química, como te entendes nunha entrevista de traballo, en esa conversa con esa persona, ¿no? Ben, eso, dentro das características, é unha situación de interacción social, vale? Entón, ti xogas un rol nesa entrevista. O rol de persoa entrevistada, que te están facendo preguntas para que ti lle contes, sobre todo, ese currículum que xa ten a empresa, que ten a persoa que te pode empregar, ¿no? O currículum xa ten diante da mesa, a idea é que ti expoñas ou expliques e detalles máis ese currículum, ese perfil, ¿no? Vale, bueno, isto vou non pasar un pouco por encima, as diferencias un pouco dunha conversación, dunha entrevista, conversacións pois son máis espontáneas, non teñen unha estrutura, digamos, clara, vale? Non ten un propósito, pode ser divertidas. A entrevista xa pois ten un propósito máis serio, máis formal, ¿no? Está concertada. Cando ahora xa veremos dentro das fases de entrevista a importancia da fase de concertar a entrevista, é dicir, de lugar, hora, persoa que nos vai a entrevistar, para que te vai a entrevistar, vale, que estén estructuradas, vale, controlada por un entrevistador. Vale. Bueno, ¿alguén quere señalar algo? ¿Alguna dúbida? ¿No? ¿Sí? Espera, que te escoiten na casa. ¿Crees que la ropa a la hora de ir a una entrevista sigue importando? Pois, como todo, depende. Depende para que posto de traballo, para que tipo de empresa e demais. Non o mesmo un posto que é de atención ao público, de ventas, como unha dependenta dun comercio, que un operario dunha fábrica, ou un soldador, ou un perfil donde a imaxe aí non é tan importante. Pero bueno, logo saberemos, pero sí que hai, máis que a roupa ou indumentaria, importante é a imaxe. A imaxe, que vai acorde coa posto de traballo. Sobre todo, o importante é ir limpo e limpa. Aseado sempre. Logo, a indumentaria, nalgúns postos de traballo é máis importante, pois eso, nos postos de cara ao público, sobre todo, pero nos postos que non son tan de cara ao público, postos máis técnicos, pois non. Por exemplo, un técnico, un monitor deportivo dun gimnasio, no, a mellor é exagerado que vai a unha entrevista vestido arreglado de traxe, pero mellor un comercial ou un vendedor, digamos, de X, pois aí sí que é importante a imaxe que poda dar, ¿no? Pero bueno, como todo, por eso digo que depende, non hai unha norma clara. A única norma é que vaya aseado, sí, eso é fundamental. Gracias. Vale, eso, aparte de obter a información requerida,
motivar a persoa para que fale libremente, es decir, eso xa son habilidades da persoa entrevistadora, ¿no? Lograr que a persoa se sinta tan cómoda que poda falar libremente sen ningún tipo de, bueno, que deixe esos nervios que decíamos ao principio atrás e se poda explicar de maneira natural, vale? E para alcanzar esos obxectivos de obter a información, como decía, o importante é que a entrevista sexa unha entrevista aberta. É dicir, que deixes espacio á persoa para que fale. Vale, que onde que sexa unha entrevista dirixida, unha conversación, onde a persoa entrevistadora poda marcar as preguntas, os tempos e demais, é importante que as preguntas sexan abertas, que non sexan, por exemplo, de responder sí ou non. Vale, que deas tempo, espacio para que a persoa poda falar. As preguntas importantes que sean claras e sen ambigüedade, vale? Que se entendan ben, que sean preguntas que teñan tamén unha finalidade clara. Centradas no tema a tratar, por suposto, restringidas a unha idea única, é dicir, por eso é moi importante para poder tamén facer unha boa entrevista que o entrevistador ou entrevistadora teña claro que vai a preguntar. Senón a entrevista vai a fracasar, ser un pouco caótica, e aínda que nosotros preparemos como candidatos ou candidatas moi ben a entrevista, o papel da persoa entrevistadora é clave. Por eso, normalmente aí se nota a experiencia a hora de facer entrevistas de selección e quen non as ten, ¿no? Vale. Contido da entrevista. Que nos van a preguntar ou que temas se van a tratar fundamentales? Vale, datos biográficos e académicos, é dicir, que formación teño, vale, donde vivo, a miña idade, vale, esos temas van a sair. Evidentemente, dentro dos datos biográficos hai información máis privada ou íntima e outra que non é necesario. Vale, pois o de ter familia, fillos, etc. Antes se preguntaba, agora é imprudente. E non é necesario saber esta información para un posto de traballo. Pero, bueno, sí que o tema de onde vives, tes coche, que logo xa veremos, pois, disponibilidade horaria, disponibilidade xeográfica, disponibilidade de mobilidade, coñecemento técnico, non? Que sei facer? Estudiei xestión administrativa, pero sabes facer nóminas, tes nocións de contabilidade, vale, son monitor deportivo, pero sei dirixir unha clase de spinning, non sei, son exemplos que pode haber, non? É dicir, traballo en comercio, sei o que son as KPIs, non, pois, ao final, para todo tipo de traballo se necesita un coñecemento técnico. Incluso para poñer unha cerveza nun bar ou facer un café. Se necesita ter un coñecemento, aínda que, como todo, é cuestión de práctica e experiencia, non? Saber explicar a nosa experiencia, sexa profesional ou sexa en prácticas, en empresa, pero é moi importante saber explicar ben a nosa experiencia. En donde temos máis experiencia. Aínda que sexa experiencia que a veces non poñamos no currículum, vale? Como sea, pois, axudar en negocios familiares, en botar unha man a algún amigo, todo é experiencia, todo suma. E logo, por suposto, información relacionada co posto de traballo. Como decía ao principio, se estás nunha entrevista é porque ven que podes encaixar no posto de traballo. Pero é moi importante orientar o tema da entrevista ao posto en sí. Se estamos para contratarnos para diseñadora gráfica, falar de diseño gráfico, non falar de outras cousas. ¿No? Centrar, digamos, un pouco a conversación por aí. E logo, sobre todo, moi importante, a autoavaliación. A medida que vai rematando a entrevista, saber se a entrevista está cumplindo as expectativas creadas, se hai posibilidades de contratación, se esa entrevista vai dar lugar a outro encontro, a definir máis e concretar máis aspectos, ¿no? Vale. Vou avanzar así un pouco por encima destas preguntas, vale? Cales serían o esquema de preguntas nunha entrevista? As principais, preguntas introdutorias. Que tal? Fálame de ti. Cóntame un pouco quen eres. Vale? Suele ser un pouco, como se suele decir, o rompeseos, non? É dicir, pois, por onde empezo? Pois cuéntame, quen eres? Que fas aquí? Por que te interesa, non? Logo, evidentemente,
sempre se suele preguntar por experiencia profesional. Contame que fixeches, en que traballaches nos últimos anos, non? E logo aí, dentro das preguntas sobre experiencia profesional, xa se pode detallar de que tal estiveches neste emprego, cal crees que foron os principais logros que fixeches neste traballo, que cambiarías, por que cambiaches de traballo, vale? Porque eso son respostas que vai a ver que sempre justificar ou explicar, non? Preguntas sobre motivación para o emprego. Por que te interesa este traballo? Por que te postulaches para esta candidatura, non? Por que te interesa a nosa empresa? Que coñeces de nós? Coñeces a alguén que traballa aquí? Vale? Ao final, tamén as empresas e os empregadores lles interesa, bueno, pues que falen sobre él, que faledes sobre eles, ¿no? De por qué te interesa ese posto. E logo, bueno, logo xa hai preguntas máis complexas, ¿no? Como é a remuneración, o salario, perdón, sobre a vida privada. Como digo, o da vida privada é un tema bastante delicado, porque aí hai empresas que preguntan sobre isto e logo ti tes a liberdade de responder ou non. Éticamente non se deben facer preguntas sobre vida privada, pero hoxe en día se siguen facendo en algúns casos. Logo ti tes, por suposto, a liberdade de responder ou non con boas formas e decir, pois eu esa pregunta non creo que non é conveniente responder ou esa información prefiro guardala para min, por exemplo, non? Hoxe en día, por sorte, cambiaron un pouco os tempos para eso, Despois, preguntas sobre lecer relacións sociais. A veces nos currículos ou nas entrevistas a veces preguntan que che gusta facer no tempo libre, porque tamén é información sobre as persoas e dá tamén información, evidentemente, lecer de xeito, pois, se te gusta o deporte, se te gusta, non sei, a arte, a música, etcétera, etcétera, vale? Ou se estás, pois, se eres voluntario de algunha organización, por exemplo, tamén al final son aspectos positivos que poden dar un plus a un candidato, ¿no? Ou candidata. Bueno, preguntas sobre cuestións de actualidade e temas controvertidos, aí hai que ter tamén moito cuidado, tamén como as preguntas da vida privada te podes meter en xardíns peligrosos, pero a veces, depende do entrevistador ou entrevistadora, te poden levar a un tema que igual tú non te queres meter, e menos nunha entrevista de traballo, como pode ser pues, temas políticos ou de actualidade de conflictos e demais, ¿no? Pero bueno, tamén os tempos cambiaron e hoxe en día pois, non se tocan tanto estos temas. Vale. Logo temos aquí o esquema de preguntas nunha entrevista. Normalmente, preguntas abertas que poden contestarse, que non se contestan con sí ou non, senón que dá lugar a desarrollo. E logo hai preguntas xa máis pechadas, ¿no? De sí ou non, como pode ser preguntas máis interrogatorias, preguntas directas ou indirectas, e logo preguntas paradóxicas, ¿no? Que se avalía o contrario do que se pregunta. A veces se poden dar este tipo de situacións. Pero bueno, normalmente nas entrevistas de selección, digamos, estándar ou xenéricas, o tipo de preguntas normalmente suelen ser abertas. Porque ao final do que se trata é que sexa unha conversa flexible, como decíamos, ¿no? Moi ben. Como decía, ademais dos nervios que son habituais en calquera entrevista de traballo, as persoas que entrevistamos, normalmente que estamos no outro lado, somos conscientes de que a persoa que vai a unha entrevista de traballo parte con unha situación de nervios, de tensión, como decíamos, unha certa presión por facelo ben. Entón, isto pode lugar a, bueno, a moitos, non son erros, pero sí que poden ser aspectos que marquen unha entrevista para ben ou para mal, ¿no? Por exemplo, a timidez, ¿no? As persoas que nunha entrevista pois quedan máis ben caladas, baixan a cabeza, miran para baixo, responden solo con monosílabos. Entón, moitas veces, esa timidez pode xogar en contra da persoa candidata, ¿no? Falta de información, ¿no? Que a persoa vai a unha entrevista sen saber moi ben a que se dedica a empresa. Xa sí que a veces é sentido común, pero pasa moi a menudo, Vai a unha entrevista e preguntan, sabes a que nos dedicamos? Di unha actividade que non ten nada que ver, ou pois non sabe moi ben a oferta de traballo para que posto é concretamente.
Isto suele pasar cando a xente se apunta a moitas ofertas de traballo ao mesmo tempo, logo lle chaman para facer unha entrevista e xa non se acorda para que oferta se apuntou. Por iso é moi importante apuntar nunha libreta ou donde sexa a que ofertas me anoto, non? Falta de previsión, ir sin preparar, improvisar, non cotexar a dirección donde a entrevista. Suele pasar empresas donde o mellor teñen dúas direccións ou cambiou a dirección recentemente e te equivocas, entendes unha hora que non é, non? Pois non preparas ben a situación, non? Bueno, falta de lógica, incapacidade para determinar o que é relevante, é dicir, contar nunha entrevista información que non é a que se está pedindo, non? Moitas veces a xente polos nervios empeza a falar e non centra o tiro, que se suele decir, non? E a veces pasa esas cousas, non? De empezar a contar información que non é relevante para a entrevista, nin para o posto, nin para decidir isto. Logo, inseguridade. Un aspecto que suele pasar nunha entrevista de traballo cando a unha candidato ou candidata lle preguntas por unha experiencia que ves no currículum e a persoa di déxame ver, que non me acordo ben. Puse eso. Pois si puse eso, es que... E iso pasa moi a menudo. Xente que non se estudia ben o currículum, a súa experiencia laboral non a ten moi controlada, ou, bueno, se lle olvidan datos, e teñen inseguridade. A veces, o que decía, xuntase os nervios, a falta de preparación previa da entrevista e inseguridade, e que suele pasar? Pois que ao final a entrevista é un churro. E cando as entrevistas son un churro, pois sales dali desmotivado, bueno, e o que afecta a eso, sair dunha entrevista con malas sensacións, é unha experiencia pois complexa, ¿no? A todos nos pasou, Isto, como se suele decir, dos erros aprende, ¿no? Entón, bueno, pues tamén a veces é bo ir a entrevistas, aínda que non teñas moito interese, simplemente para practicar, entrenar e perder este tipo de aspectos, ¿no? E ao final, pues, cando levas xa varias entrevistas, seguramente a seguinte xa vas con outra, ¿no? Con outro aprendizaxe. É moi importante isto. Bueno, o tipo de xénicos de entrevista, moitas son tipo cuestionario, pechadas, pois eso, aberta, individual e grupal. Bueno, isto vou non pasar porque xa o veremos logo. Clasificación de entrevista, segunda modalidade, bueno, tamén vou non pasar, vale? Porque senón e demais. Sí. Espera, que se escoite. No, es que así non te escoitan desde fora. Vale, volvendo ao tema económico, se nos fan unha pregunta de cal é o salario que nos pues queremos ter ou así, como lle respondemos? Vale, pregunta típica incómoda que é o tema económico. O tema de canto aspiras a gañar, ¿no? Ou canto queres cobrar. Vale, aí, bueno, logrouse unha especie de consenso non oficial que é respostar sempre o que marque o convenio. É dicir, menos do que marca o convenio da empresa, nunca. E de aí, se te queren pagar máis, adiante. Pero, en principio, ti tes que contestar dunha maneira que non te comprometa. O sea, non dar unha cifra. Non, tampouco. Non falar de números. Digo, que marque o convenio que estipule o posto da empresa ou do sector. E xa está. Porque o que corresponde de maneira xusta. Logo, se te queren pagar máis por valía, oye, benvido sexa, ¿no? Pero, en principio, o mínimo que te teñen que pagar é o que se marca no convenio colectivo. No convenio de hostelería, no convenio de comercio de textil ou no convenio de centros deportivos. Vale. Non é adecuado, porque entón te dirán, entón te pago o menos posible. Claro. Sí. Pero que non se escoita. Digo que ao final, se te pechas unha cifra, pois poden coller e dicir, bueno, pois mira, pois isto que me aforro. Ese é o peligro de dar unha opinión así moi pechada, sabes? Dar unha cifra ou decir, non me movo por diñeiro. A ver, todos traballamos por diñeiro, nos guste ou non. É dicir, ao final, traballar gratis creo que non é o lóxico. Neste caso, outra cosa é que ti valores máis que o salario outras condicións, como pode ser pois o tipo de traballo, horario laboral,
que este cerca de casa, o ambiente de traballo, é dicir, non quere decir que o principal do teu traballo sea o salario. É outra cousa. Pero, evidentemente, todos traballamos por un salario, porque temos que vivir. Pero, por eso digo, outra cosa é que nunha escala de prioridades o salario non sexa o primeiro. E iso moitas veces te va cambiando ao longo da vida. Unha cousa é cando empezas a traballar, outra cousa é cando tes unha familia ou tes que manter, no, fillos ou fillas, pois aí igual daslle máis valor, pois depende, a outras cousas. Algúnha xente dá máis valor a que o traballo está cerca da casa, outra xente dalle máis valor pois que o traballo lle guste, e outra xente dalle valor ao salario. Todas son aceptables, non hai ningunha mellor que outra. Depende das circunstancias persoais de cada un. O que sí nunca respostaría é dar unha cifra concreta. Ni unha horquilla, ni o mínimo posible, nin o máximo posible. Dicir, o xusto, que marca o convenio, porque é o que te teñen que pagar, ademais, por lei. Ni máis ni menos. Se te pagan menos, é que hai un fraude. Vale? Entón, bueno, son preguntas que está ben que as prepares as respostas, porque van a caer. Como que falamos antes de puntos fortes, puntos débiles, que crees que podes aportar a este traballo, por que te interesa este traballo, contame que sabes facer ben, en que crees que destacas. Eso que vimos ao principio son preguntas que non son fáciles de respostar, ainda que sexan sobre nós mesmos, pero é moi importante entrenar as respostas, de alguna maneira. O sea, non improvisar. Porque se improvisas, vas a facer unha resposta para sair do paso dunha maneira un pouco informal e a partir de aí vas a dar conta de que te está saindo mal a entrevista e vai todo costa abaixo. Vale. Bueno, vou a pasar isto porque demasiado... Vale. Bueno, vou pararme aquí que estilo de conducción da entrevista, como decía, tamén para que unha entrevista saia ben, como decía, non todo está na nosa man, porque aquí estamos dúas persoas ou máis implicadas nunha entrevista, co cal é verdad que non o mismo unha entrevista amable ou suave, é dicir, onde ti te atopes cómodo, ¿no? É dicir, non o mesmo unha entrevista nun sitio pois donde, non sei, onde haya nunha fábrica onde faga ruido, estés de pé, non se escoite ben, a veces pasan esas entrevistas, cunha entrevista nun despacho cómodo, sentado en un sofá, unhas sillas, tranquilamente, e falando ben, non? É dicir, o ambiente é moi importante. E sobre todo o estilo de persoa que entrevista. Se unha persoa amable que te deixa falar, que te deixa, bueno, explicarte, que fai todo para que estexas cómoda, eso tamén é moi importante para o resultado. E non o mismo unha entrevista suave, que eu coñezo empresas que a persoas que entrevista moita xente, pois é máis brusca, máis directa, fai preguntas máis de poñerte en encrucilladas, no? De sí ou non, de que non sabes moi ben que respostar, traballa moitas preguntas incómodas. Cada empresa, cada persoa que entrevista ten o seu estilo e iso tamén é moi importante. Se podemos saber previamente que tipo de persona nos vamos a encontrar, tamén eso facilita. Tamén eso facilita. A veces non se pode atopar toda esa información previa, pero se podemos ter, mellor. Ben, e agora vamos a entrar nesta parte. Bueno, alguén ten algunha pregunta antes? ¿No? Por aquí? Vale, non sei se alguén desde casa quere preguntar algo, pero se non, vamos a pasar un pouco, digamos, a chicha do tema, que é, vale, cando a mí me chama unha empresa ou unha persona e me cita para unha entrevista mañán, ás 10 da mañán nun sitio concreto para un posto de traballo para que deixe o currículum, por onde empezo? Non? E aquí é onde empeza un pouco esta estrutura de fases dunha entrevista. E as fases dunha entrevista, a máis importante, todas son importantes, evidentemente, pero para min a máis importante é a preparación. Porque, como digo, é o que vai a facer que ti comeces con bo pé unha entrevista. E a entrevista, se comezas con bo pé, é moi posible que remates ben. Pero como unha entrevista comeces mal, é dicir, con mal pé, cometendo erros, é moi difícil que acabe ben.
Non sei se entende o que digo, non? Entón, como digo, pode chamarte para unha entrevista de traballo de moitos xeitos. Pois un currículum que deixaches fai 6 meses nun sitio e nin te lembras, e moitas veces pasa de, hola, que tal? Deixaches aquí este currículum na nosa empresa, non sei cal é a túa situación, te interesaría facer unha entrevista mañá? Eso pode ser unha situación. Outra situación, unha oferta de traballo nun portal, web, nunha aplicación, nunha páxina de unha empresa de traballo temporal, o que sexa, e ti te inscribes. Vale, acordo. ¿Sí? Outra pode ser unha persoa que un amigo ou contacto deixou o teu currículum a alguén porque estás buscando emprego, bueno, queres que se difunda e demais. Bueno, pois eso tamén pode ser a maneira que cheguen a ti para propoñerte unha entrevista. Ben, vamos a empezar polo básico, polo principio. O máis importante da preparación de entrevista é a información previa. A información previa empeza por a convocatoria, é dicir, onde vai a ser, a que hora, en que empresa, vale? Coñecer a duración, bueno, tamén pode ser importante, porque mellor, bueno, pois, sí. Se che cambian varias veces o lugar a hora da entrevista, que pasaría que en esa empresa? Bueno, pois non sei, que lle surxen imprevistos, non ten por que ser algo negativo en sí. Home, sería un pouco raro. Non o vexo como unha proba. Non creo que xoguen tampouco a eso. Que eu sepa, O mellor hai alguén o fixo de... Non, pregunta aquí esta persona, eso, espera, logo sigo ca de casa, pregunta unha persona aquí, que pasa se te cambian varias veces de lugar ou de hora para unha entrevista, se é un tipo de proba? Hombre, na miña experiencia nunca pasou, pero pode ser, pero de entrada non sospeitaría como algo feito a propósito, quero decir. Bueno, porque a veces nas entrevistas hai imprevistos, pois a mellor marcas unha hora e esa hora poñenche unha reunión na empresa e tens que cambialo, ou, bueno, pois a xenda das persoas que entrevistan cambia permanentemente, entón moitas veces pode ser por eso. Non creo que o fixeran a propósito para poñerte a proba, Non hai que ser conspiranoicos. Sí, preguntan dende casa, si me quedo en blanco en unha entrevista, hai alguna respuesta ou frase para salir desa situación? Sí. É un consello persoal. Eu sempre sería sincero. Diría, perdona que agora acabo de quedarme en blanco, son os nervios, se me deixas un minuto para pensalo, podo darte a resposta mellor. É dicir, cando estás nunha entrevista ou nun directo, como estou agora, e podes cometer un erro, decir algo mal ou bloquearte ou quedarte en blanco, a todo nos pode pasar pois por diferentes circunstancias. En unha entrevista de traballo, como decía, é lóxico ter nervios, é lóxico ir presionado e demais. Co cal, se te quedas en blanco, o mellor para sair da situación é recoñecelo. Porque, además, crearás coa persona entrevistada certa empatía. É dicir, se a persona é unha persoa evidentemente comprensiva, sabe que isto pode pasar nunha entrevista, que a persoa entrevistada se quede en blanco, este nerviosa, se atropella ao falar ou non dé unha resposta coherente. E se ti eres consciente de que o estás facendo mal, de expresalo, digamos, abertamente a esta persona, o que vas a producir empatía por parte da outra persoa, co cal vai dicir, bueno, pois é normal. É normal. Isto pasa moitas veces, xente que fala en público e se bloquea, recoñecelo e decilo, creas tamén no público pois comprensión, non? Bueno, como suele decir, todos somos humanos e todos podemos cometer erros que son lóxicos, non? Provocados pois eso, polos nervios e demais. Pois espero que responder a persoa da casa. Vale, pois eso, segurar momento, lugar e hora. Eu son partidario sempre, porque agora mesmo moitas veces cando te convocan para unha entrevista é de maneira un pouco rápida, por teléfono, a veces te pillan na casa, na calle, con ruido, etc. Entón moitas veces non escoitas ben, non te queda moi claro o lugar, a hora. Eu sempre son partidario de pedir, na medida posible, que te envíen esa información por escrito.
ou polo WhatsApp ou por correo electrónico, pero que quede por escrito de alguna maneira, porque sempre dá lugar es que entendín o xoves, non, te dixen o mércores, entendín o día 21, non, o 22, ás 5, bueno, sempre dá lugar, pois a veces tiramos de memoria, entendín que foi ás 6. Entón, pedir a medida posible que cho manden por escrito ou senón que te deixen un momento coller papel e boli. Algo tan sinxelo como me deixas anotar un momento? Evidentemente te van a deixar, vale? Non estás pedindo, porque moitas veces a xente por non preguntar, que é outro erro moi habitual que xa falaremos nas entrevistas, é non preguntar. Ter vergoña ou medo de que preguntar unha dúbida pode facer quedar como tontos. A veces é ao revés. Non preguntar e dar todo por sabido pode levarnos máis a quedar como tontos, non? Entón, preguntar sempre que teñamos dúbidas razonables, pois é fundamental. Nestos casos, de detallar a convocatoria e asegurar como vai a ser a entrevista, onde vai a ser, a dirección, a hora, e logo algo tamén moi importante, a persona por quen pregunto. Non a primeira vez de persoas que chegan a unha entrevista, chegan ao sitio, ao lugar, viña a facer unha entrevista. Con quen? Ai, non sei. A mí me chamaron e aquí estou. Aí empezas a entrevista mal, porque das unha imaxe de persoa, pois eso, moi improvisada, que non ten moi claro o tema, non? Entón, fundamental, lugar, hora, dirección e persona que me vai a entrevistar, non? Es unha convocatoria. E logo, por suposto, obter a máxima información posible. Por suposto, non me da empresa e hoxe en día pois buscar información sobre unha empresa é bastante sinxelo, non? Solo hai que ir a Google, non? Vale. Adiantar intencións e obxectivos. Vale, preguntar, oi, para que posto é? Perdona, igual agora non me lembro. Para que posto é? Para que posto sería? Vale. Actualizar a información. Analizar a información. Datos e evidencias da empresa. Non deixarse levar por impresións, memoria e intuición. Isto tamén a veces nos xogas moi malas pasadas, os presuizos, non? Es que esta empresa xa me falaron mal, non, sabes? Este tipo de rumoroloxía ou de memoria ou de etcétera, que a veces nos pode xogar na nosa contra, non? E logo un tema importante é como vou ir a esa entrevista. Ademais da imaxe que vou a transmitir, que fago? Que teño que levar documentación, levo o currículum, por si acaso, levo algún título que me podan pedir, como vou a entrevista, vou en coche, me leva alguén, vou en transporte público, vou camiñando, porque tamén estas cousas ao final é moi importante, porque logo veremos a importancia de chegar tarde a unha entrevista, non? Por motivos de perdín o autobús, pinchei unha roda, es que hai un atasco tremendo aquí. Bueno, son cosas que se poden prever, non? Secuencio contigo, non? Resultado que esperan de min, o que falamos un pouco ao principio, non? Que imaxe quero transmitir? É dicir, se é un posto de traballo, estou dicindo que sou unha persona dinámica, creativa, entusiasta, na entrevista voume comportar como todo o contrario, hai algo aí que non cuadra, non? E ao revés, se sou unha persona seria, formal e demais, e na entrevista me comporto de maneira incoherente, non vai con esas características, ao final é moi importante que exista como unha coherencia, non? Entre o posto de traballo, o meu currículum e como me vou a comportar nunha entrevista. Se digo que tengo don de xentes e teño pois eso, unha clara vocación de atención ao público e logo pois prácticamente non me comunico ben, pois eso é moi importante, non? E logo, sobre todo, información que queremos ter, porque na entrevista non só vou falar eu e contar todo o que son eu, senón tamén necesito preguntar o que necesito saber. Por eso decía que nunha entrevista non só vou a falar eu, tamén é moi importante preguntar e non quedarme con dúbidas. E toda información que me interese saber, preguntala sin ningún tipo de medo, nin vergoña, nin pensar que quedo mal, ¿no? Vale,
Aspectos importantes. Na apertura da entrevista. Chego á entrevista, chego ao lugar, a hora adecuada, chego ben. Unha pregunta que suele facer moita xente. A que hora chego á entrevista? Se me citan ás 5 da tarde para a entrevista, a que hora teño que estar preparado na entrevista? Se me citan ás 5, para que hora? Para antes, menos 5 ou así. É unha pregunta así un pouco trampa, pero moita xente, evidentemente por precaución, imagino, sempre responde con moita antelación. É dicir, neste caso tú fuiste moi prudente, dixiste 5 minutos antes que está ben. Pero moita xente, non, se me dicen ás 5, ás 4 e media, xa estou ali preparado. Non. A xente marca citas. Sí, claro, pero exceso de antelación, neste caso, nunha entrevista, a xente ten unha axenda, non? Se te citan ás 5 e ti chegas ás 4 e media, xa estás trastocando a axenda da persoa que te puso, non? Pois, se te citan ás 5, ahora que, ainda que tú estes polos alrededores ás 4 da tarde, se queres, pero tens que chegar ás 5. Se queres un minuto antes, vale? Sempre antes que máis tarde, pero non fai falta chegar 20 minutos antes, como moita xente se pensa, porque eso xenera unha sensación de impaciencia, de nerviosismo, e estás tamén modificando un pouco a xenda que te citou, a persoa que te citou para as 5. Básicamente por eso, vale? Entón, ahora, se te din as 5, vale? Saúdo e presentación, non? Moi importante. Entrar nun sitio, boas tardes, a primeira, moitas veces ese tópico da primeira imaxe é importante, pois a maneira de chegar a un sitio, presentarte, saudar con educación, bos días ou boas tardes, tiña unha entrevista con Manolo, Pepa ou que sexa, pero é moi importante saber o nome da persoa con que quedaches. Porque, como decía antes, non hai cosa peor que chegar a un sitio, tiña unha entrevista ás 5, e con quen? Quen te chamou? Ni idea. Eso xa, como digo, empezas en negativo, ¿no? Situación física, ¿no? Como te vas a poñer? Por eso digo, en cuanto a si me siento antes, si me siento... Hai certas cousas que parece sentido común, pero moita xente, pois, chega a un sitio, se senta de primeiro, se quita o abrigo, entón, por eso tamén é veces provocado polos nervios, ¿no? Bueno, logo contesta objetivos da entrevista, xeración de clima favorable, como digo, tamén depende moito da persona entrevistadora, ¿no? Que te faga sentir cómoda e cómodo neste sentido, pero tamén ti, pois como se suele decir, a veces hai técnicas de rompexeos, ¿no? Decir, bueno, pues, o máis tópico é falar do tempo. Oh, que frío fai agora, tal. Esa é unha maneira de relaxar o ambiente, aunque sexa tópicos, ¿no? Como suele decir. E de, joder, pues, a gente cando non sabe de que falar, fala do tempo, ¿no? Que frío, chao. Que frío, como chove ou xa están coas luces de Nadal, ¿no? Bueno, pues son, digamos, técnicas para relajar un pouco la situación, porque como sabes, a entrevista vas a ir un tema serio e formal e empezar un pouco a relajar o ambiente tamén facilita que a entrevista se dé máis agradable, ¿no? Por eso, pues o típico, a xente suele preguntar, costouche chegar ata aquí? No, vine en coche, qué difícil aparcar. Bueno, pues son a veces conversaciones tontas, pero que son necesarias. Vale. Bueno, logo, no, eso, que falaba eu, de quebrar o xeo, ¿no? Un saúdo inicial, unha presentación, emprego da mirada, da sonrisa. Moita xente, claro, por tema de nervios, vais á cabeza, evita a mirada directa. A veces, entendo que bueno, impón, cando estás nervioso, mirar a alguén directamente aos ollos, ¿no? Costa un pouco, pero na medida posible temos que tratar de mirar a cara, polo menos, ¿no? E logo falar tamén con a sonrisa, porque por eso digo, o lenguaxe non verbal de estou moi entusiasmado de estar aquí, pero se non o reflexo coa miña cara, non ten sentido, ¿no? Bueno, logo a cercanía física, comentarios informais, bueno, eso é un pouco todo dentro desa caixa que falábamos eso, de como crear un clima favorable. E logo dar un pouco de contexto, ¿no? Presentar o contido e estrutura da entrevista, o objetivo, a duración, etc., ¿no? Vale. Bueno, habilidades de comunicación, técnicas para controlar a situación, moita xente, bueno, como falo, como me comporto? Isto o mellor como todo, ainda que son tamén como algo moi básico e
de sentido común, con naturalidade, como eres ti. Se eres unha persona faladora, pois te vas a comportar como unha persona faladora. Se eres unha persona pois máis parca en palabras, tímida, ser tímido en sí mismo non é un problema, pero se eres tímido, na entrevista o normal é que sexas tímido, non que sexas de repente te convirtas nunha persona extrovertida, ¿no? Por eso é moi importante ser natural, ¿no? Luego, non segundas intencións, non estar sempre a defensiva, non pensar que as preguntas son para averiguar algo, evitarnos un pouco ese tema de conspiración, é dicir, a xente te cita para unha entrevista porque moita xente eu escoitei, bueno, o que se di, no, que me chamaron para perder o tempo, para me vienen a tomar el pelo, non sei que. No, a xente te cita unha entrevista para ver se encaixas, vale? No posto. Entón, non hai que ir con unha actitude defensiva, aínda que logo non te interese o traballo, non? Porque logo a vida dá moitas voltas, o mellor esa persona que te entrevistou ese día pode falarlle de ti, ao mellor non encaixas co súa empresa, pero sí dun coñecido, e gustoulle o teu perfil e pode recomendarche, non? Logo, isto vai un pouco en contra co que falaba hasta ahora, que es cuidado coa excesiva preparación. É dicir, hai que preparar as entrevistas, pero tampouco obsesionarnos. Tampouco levar un guión como se fóramos actores ou actrices e levar todo chapado que vou decir, porque senón dá a sensación de ser un pouco robots, ¿no? É dicir, cuéntame algo de ti, e le vas prepararo, hola, que tal, me chamo non sei que, traballei non sei donde, e le vas como todo aprendido de memoria, e tampouco dá moi boa imaxe. Va a parecer que estamos un pouco encorsetados, ¿no? Importante, non sobrepasar o límite de tempo, ¿no? Como fixestes agora co videocurrículum. Se te dicen, preséntate en un minuto, preséntate en un minuto, non en 2 minutos. Pois eso, un breve resumen sobre ti, e botas 5 minutos falando de ti, pois xa non é un breve resumen, ¿no? Pois este tipo de cousas, ¿no? Ou o contrario, se te dicen en un minuto e faz en 20 segundos, algo falla aí tamén, ¿no? Axustarse ás respostas esperadas. Se te din por que estudiaches esa titulación, dar a resposta axeitada a esa pregunta, non inventar, ¿no? Secuencias lóxicas. Sempre é moi importante explicar as cousas de maneira cronolóxica. Aínda que no currículum falamos sempre de explicar do máis recente ou menos, normalmente cando falamos nunha entrevista falamos desde que empezamos a estudiar hasta a última experiencia laboral, ¿no? Logo, por orden de importancia tamén, evidentemente, sempre vas a destacar nunha entrevista a última experiencia o máis importante, ¿no? Bueno. E logo, está claro que eso, a apertura é moi importante, o desenvolvemento da entrevista é moi importante, o sea, os contidos, pero logo, sobre todo, é moi importante tamén que isto nos falta moito a xente, cando vamos a esas entrevistas tamén, porque pensamos que xa está todo, unha vez que contamos todo, é a fase de pechar, non? Que é contrastar a información, non? Verificar. Bueno, e iso é moi importante que preguntemos. Bueno, entón este posto de traballo é isto. Entón horario se comezaría o traballo agora en Navidad, por exemplo, non? Realizar preguntas se realmente as tes, non preguntar por preguntar tamén. Aclarar prazos. Moitas veces a xente sai das entrevistas, bueno, e que te dixeron? Como quedaste? Non sei, supongo que xa me chamarán. É unha resposta moi habitual. Supoño que xa me chamarán. Pero eso tes que aclaralo. É dicir, me chamades vos, en canto tempo me chamades, daqui a unha semana, vos chamo eu, se quedo descartado me avisades ou non. Porque moitas veces tamén esa incertidumbre de esperar é un pouco complicada, non? Porque moitas veces crees que te van a chamar e ao mellor non te chaman nunca e estás aí esperando e esa sensación é un pouco agria, ¿no? Entón, por eso é moi importante aclarar eso. Como vamos a quedar despois da entrevista? O mellor quedas descartado, o mellor estás nos candidatos. Por eso é claro isto, ¿no? E logo, despois da entrevista, isto xa tamén a modo aprendizaxe, organizar e completar información, saber se o fixemos ben ou non, que cousas me quedaron por preguntar, que cousas me quedaron por saber, contei todo o que tiña pensado ou planeado, pois tamén hai que evaluarse, ¿no? E logo, algo moi importante, respetar acordos e compromisos, o que decía antes. Se te din que chames a semana que ven, chama a semana que ven, non chames ao día seguinte, porque está ben ter interese,
pero ser demasiado impaciente a veces pode dar unha mala xogada, non? Vale, e logo, bueno, ao final non existe, digamos, isto non é unha ciencia exacta, co cal a cada un o que lle funcione, non? A cada unha, que son os elementos esenciais para facer ou realizar unha boa entrevista, non? O importante é saber o obxectivo, non? Que é o que buscan facer na entrevista? Que é o que está buscando a persona entrevistadora? Que é o que quere, exactamente, non? O que decíamos antes, prepararse con antelación, informarte todo sobre a empresa, a que se dedican, o posto de traballo. Isto é moi importante tamén, como todo, o boca a boca, se tes contactos, personas, amigos, amigas, alguén que traballara ali ou que coñeza alguén dali, tamén é importante xogar esa baza, non? Ter a maior información posible tamén é xogar un pouco con ventaxas, non? Bueno, por eso, saberte colocar físicamente diante da persona entrevistadora, o que decía ao principio da charla, a importancia da química personal, es decir, establecer unha boa relación coa persona que te entrevista. Boa relación non é facerse amigos, pero sí, bueno, pues que haya eso, un certo entendemento, pues eso, buscar moitas veces a linguaxe non verbal fai moito, no? Da sonrisa, sentir, bueno, pois eso, buscar un pouco pues que haxa un bo entendemento, no? Por eso que decía, unha entrevista non é un interrogatorio nin unhas cosas para xogar a nada, no? De xogos de poder nin demais, no? Respostas que se axusten, eso, non evitar as segundas intencións, e sobre todo eso, que intente falar tamén a persoa entrevistadora, ¿no? Vale. Estudar a oferta de emprego, reler a nosa candidatura, documentarse sobre a empresa. Bueno, isto xa un pouco o falado anteriormente, ¿no? Asegurar o lugar e hora, ter en conta os desplazamentos a aparcamentos, isto a todos seguramente nos pasou, calcular o que nos vai levar. O Google Maps é moi importante para isto. Vale, xestos, modais, presenza, bueno, ao final un pouco que sean coherentes como somos nós, por eso decía, ¿no? Motivación, entusiasmo polo posto, se realmente te interesa o posto, tense que notar que a ti te interesa traballar aí, que te interesa ese posto de traballo, non que te dá igual, non mostrar indiferencia, ¿no? Escoitar as preguntas ben, bueno, isto nos pasa a todo, escoita activa, a veces pecamos un pouco de non escoitar ben o que se nos está preguntando, ¿no? E eso, pensa uns segundos antes de respostar e considera as preguntas, non como un ataque. A veces o que nos pasa, a resposta automática, nos están facendo a pregunta e sen pararnos xa estamos respostando, porque pensamos que hai que respostar ao momento. E isto, bueno, nos pasa ás persoas impacientes, que moitas veces respostamos o primeiro que se nos pasa sen analizar un pouco, ¿no? Bueno, logo cousas como no chicles, non caramelos, mirar, mostrar entusiasmo, sonrisa. Non teñas nada nas mans, depende. A veces para os nervios é importante cousas como ter un boli. A veces é unha técnica para manexar os nervios, falar con algo na man. Se pode ser, pois eso, un tipo boli ou algo así, vale? E logo, certos comportamentos a evitar, ¿no? Intenta nunha primeira entrevista non falar do salario, no, o sea, se pode falar do salario se sale o tema, pero tratar de non sacalo no primeiro contacto, ¿no? Evidentemente, necesitas saber as condicións, pero seguramente van a sair, pero non adiantarte tanto esa pregunta, ¿no? Beneficios sociais, cobertura, cuestións negativas da empresa, por eso pon aí claramente, xa tendrás ocasión nunha segunda entrevista xa para entrar en detalles, ¿no? Suxerencias, bueno, razóns para non contratarte, currículos moi amplios, moi tochos, cambiar demasiado de empresas, aunque hoxe en día cambiar de empresa continuamente tampouco é nada excepcional, tal como está o mercado laboral agora, ¿no? Non te tomas en serio como levar o currículum pois en malas condicións, fotocopiado, non actualizado, chegar tarde ou chegar demasiado pronto.
Desde logo está máis penalizado chegar tarde, É dicir, se tes dúbidas se chegar 10 minutos antes ou 10 minutos tarde, chega 10 minutos antes. Porque tarde, aí sí que dá moi mala impresión. Logo, xa non son consellos de como facer, senón de como non facer. Que falar demasiado ou respostar con moitos monosílabos. Queda moi mal nunha entrevista falar mal de anteriores empresas onde traballaches, aínda que o penses. É dicir, por que terminaste a relación con este traballo? Porque meu xefe era un cabrón. Eso, aínda que sexa verdad, mellor non dicilo. Pois decir, bueno, pois non encaixamos ben. Sempre hai, digamos, maneiras de tapalo un pouco. Mentir nun currículum, evidentemente, son temas ou nunha experiencia de máis. Vestir inadecuadamente, eso non é vestir informal ou non formal. Como decía a chica que preguntou antes, pois moitas veces depende do posto de traballo, non? Aí sempre, decir, pois ir en pantalón corto e chanclas a unha entrevista é adecuado. Pois mira, pois ao mellor se para un posto de socorrista, igual non é inadecuado, non? Por iso digo que moitas veces é sentido común, non? Falta de cortesía, de tacto, falta de control emocional, o que decíamos ao principio, é moi importante. Pois xente como está contando o seu currículum, fala dunha empresa anterior e mostra un cabreo importante, ou se bota a chorar, ou se bota a rir, non? Bueno, pois a veces pasa eso, pero é moi importante saber xestionalo, non? Motivación pouco clara, bueno, e demais, non? Saltar o interlocutor, é dicir, que alguén este falando, estás continuamente por encima falando, sen deixar terminar. Bueno, estos son un pouco as claves, non? Xa para ir rematando, que son, bueno, xa son as 7:15, non quero tampouco aburrir moito máis. Importante da comunicación, tanto verbal como non verbal, non? Que como nos comportamos, non? Vale, causas de comunicación deficiente, é dicir, cando nos comunicamos mal, pois emprego de diferentes linguaxes, é dicir, podemos falar o moi formal ou moi coloquial indiferentemente, falta de habilidades, ansiedade por chegar presas ás conclusións, por ir pechando, e logo estereotipos, presuizos, etc. ¿no? Hai veces que isto nos pode perxudicar. Deterioro da imaxe, falta de credibilidade, perdas de tempo, vale? Moitas veces estas cousas, agora de comunicarnos, nos pode tamén. Logo, habilidades da fala, de vocais. Ton grave, suave, expresando seguridade e aplomo, entonación, variedade animada. Vale, isto é interesante telo, non? Decir, non falar sempre co mesmo ritmo, co mesma... Isto son un pouco técnicas para agora de comunicarte cunha persona, pois sexa máis eficaz, non? E sobre todo, pois eso, que non aburrir nese sentido. Un volume adaptado ao espazo, é dicir, non falar nem moi alto se estamos en un sitio moi pequeno, ou falar moi baixo se estamos en un sitio amplio, non? Bueno, estos son un pouco técnicas de fala, ¿no? de vocais. E logo, non verbais, a xestualidade. Bueno, isto tamén vai un pouco da man coa personalidade de cada un. Se tú eres unha persona moi expresiva e xesticulas moito cando falas, cando te vayas nunha entrevista vai ser complicado controlarte. A veces xesticular en sí mesmo non é malo. Cando te pasas sí que pode ser malo porque dá lugar un pouco a interpretar pois esa falta de autocontrol, ¿no? Pero é moi importante, bueno, que sea unha postura erguida e relaxada. Sentarse nunha mesa botándote para atrás ou moi hacia adiante tampouco dá unha boa sensación, ¿no? Entonces, como todo, certa naturalidade. Uso da mirada da sonrisa, evitar movimentos moi rápidos e repetitivos, pois eso, brazos e mans relaxadas, non estar demasiado ríxido e demais, controlar a gesticulación facial, e sobre todo eso, proximidade co interlocutor, non estar que non parezca que haya moita distancia, vale? Pero bueno, isto xa son técnicas un pouco máis complexas. Bueno, pois eso, expresión facial, como poñer, como mirar as mans. Aquí logo hai moita, como se suele decir,
lenda urbán como podo estar nunha entrevista cos brazos cruzados e as pernas cruzadas porque isto demostra non sei que. Supongo que escoitaste algunha vez se estar cos brazos cruzados é estar pechado. Eu aquí penso que moitas veces depende do contexto. Eu podo falar cos brazos cruzados e non estar, digamos, á defensiva, como se suele poner. Ou pode estar coas pernas cruzadas e non estar tampouco nesa situación. Simplemente a veces son posturas de descanso ou de estar máis relaxado. A veces hai un exceso de interpretación cos xestos, ¿no? Pero, bueno, sí que é importante que acompañen os xestos a hora de falar, ¿no? Que sexan, pois eso, acordes ou coherentes. E logo eso, como digo, a mí me gusta máis poñer os consellos de o que non debes facer máis que o que debes facer. Porque, como digo, como cada un é diferente, nos comportamos de xeito diferente, máis importante é o que non debes facer, que é non preparar a entrevista, tomártelo como un trámite, non cuidar a túa imaxe e decir, bueno, son así, me dá igual. É dicir, ao final o que decíamos, é moi importante tamén a primeira impresión que vas a dar. Logo xa terás tempo de mostrar como eres, ¿no? Digo a nivel de imaxe. Asumir todo o protagonista, opinar, ser categórico, non facer preguntas, vale? Intentar adiviñar que respostas esperan de ti, ofenderte, e logo, pois eso, centrarte moito en temas que o mellor non tocan un primeiro contacto, como é horario, vacacións, etcétera, etcétera, ¿no? Bueno, e isto sería un pouco, pois, claves principais de comportamentos máis adecuados ou aceitados para facer nunha entrevista de traballo, vale? Non sei se hasta aquí hai algunha pregunta, non? Xa se nos está facendo a xente un pouco pesada a charla. E nada, xa para rematar, un pouco por encima, saber que tamén nas probas de selección ou nos procesos de selección ou nas entrevistas de traballo hai outros elementos moi importantes como poden ser os test. Supoño que tamén alguén que fixo algún proceso de selección houbo test que normalmente son para definir rasgos da personalidade, ¿no? Son al final para medir aptitudes psicolóxicas, a veces son test de inteligencia, son de lóxica. Bueno, en moitas probas de selección tamén se inclúen este tipo de probas, vale? Nada, pois eso, sobre todo para ver, pois sobre todo, pois eso, analizar un pouco os perfis, os rasgos de personalidade dos candidatos e candidatas, ¿no? Moitas veces, cando son procesos de selección masivos, é dicir, pois abre un centro grande, non sei, lembrome cando abriu IKEA na Coruña, os sitios, bueno, seleccións masivas, moitas veces, como se apunta nunha oferta de emprego, igual máis de 1000 personas, pois unha maneira de cribar é facer uns cuestionarios previos, bueno, unha maneira tamén para filtrar ou cribar a moitas candidaturas, non? Aptitudes básicas ou alteracións psicolóxicas. Isto xa é máis extremo, xente que non engancha, o sea, non encaixa por rasgos psicolóxicos nun posto de traballo, non? Bueno, isto vou non pasar para non marear, pero normalmente pode ser ou test de inteligencia, aptitudinais, de personalidade ou tamén motivacionais, non? E logo xa por último a dinámica de grupo, non? O que falábamos tamén como outra proba de selección máis, e tamén outro tipo de entrevista de traballo, e tamén a dinámica de grupo móstrase como un elemento importante pois para preparar previamente, non? Al final os test tampouco se poden preparar porque non sabes as preguntas que te poden caer, como se suele decir. Nas entrevistas de selección sí, porque moitas preguntas se repiten, vale? E na dinámica de grupo tamén, non? Pois ao final son grupos de varias persoas, entre 6 e 8, 2 observadores que van a seleccionar, e sempre se pone unha situación ou un caso práctico para discutir, para tratar ou para resolver, ¿no? Tamén para ver un pouco como se comporta a persona en un grupo, en equipo, como se traballa en equipo, como son os roles, e vale tamén para analizar pois competencias como o liderazgo, ¿no? Como a toma de decisións, a xestión de conflictos, vale? Consellos para participar nunha dinámica de grupo, vale? Pois principalmente, como todo, igual que nas entrevistas, participar de forma natural, sen criticar, sen desprestixiar a outras persoas para destacar máis.
como todo, centrar o tiro, non? Evitar as desviacións tamén. O que non hai que facer, e xa con isto creo que xa podemos rematar, un fala e os demais escoitan, es decir, non asumir ni moito protagonismo, ni tampouco deixar que outra persoa sea excesivamente protagonista. Porque que non sexa o objetivo destacar moito, tampouco é o objetivo que alguén asuma, digamos, o monopolice a dinámica, ¿no? Luego, estar a defensiva ou, digamos, criticar demasiado, pois eso, monopolizar a discusión, que se teñan moitos conflictos paralelos, es decir, que ao final enganches con outra persona e outros vayan por outro lado e se distorsiona un pouco o grupo, pérdense ideas, bueno, etcétera, etcétera, ¿no? Pero bueno, o que é claro que moitas empresas siguen facendo as dinámicas grupais bueno, que é interesante tamén, pois no caso que algunha vez nos citen para unha entrevista e sexa unha dinámica de grupo, bueno, pois preparar. Hai unha película moi interesante que se chama El Método, que fala un pouco desto, vai sobre isto, sobre un proceso de selección que é a través dunha dinámica de grupo moi interesante para ver. Bueno, pois por a miña parte xa estou cansado de falar, así que espero non haber aburrido demasiado. Sei que a veces, bueno, hai temas que é interesante tamén pôr en prácticas, é moi interesante facer simulación de entrevista. Hoxe en día, a través da IA, pódese facer. Hai ferramentas que vos permiten preparar unha entrevista de traballo e facer a través dun simulador, pero moitas veces a maior maneira de preparar unha entrevista, ademais de esas claves que falamos, é facer con unha persona de confianza. Que poñerte a veces é complicado, pero bueno, con unha persona de confianza, familia, amigo, parella, etcétera, pois preparar esa entrevista e se te fai preguntas, bueno, que sepamos que poden ser habituais, como eso, contame algo de ti, dime un punto forte, un punto débil teu, por que te interesa este posto de traballo, porque contame un pouco a túa experiencia e por que deixaste ese traballo, por que finalizou o teu contrato, por que tantos que hubo aquí estos anos onde non traballaches que fixeches, non? Por que escolliches esta formación? Bueno, pois este tipo de preguntas ao final se repiten no 90% das entrevistas, vaise repetir, co cal non te pode coller por sorpresa, non? De acordo. Bueno, non sei se algunha pregunta queda por aí, non sei se no foro xa se foron todos, non? Bueno, pois nada, pola miña parte, moitas grazas. Estuve moi cómodo nesta charla e nada máis, esperamos vernos noutra ocasión. Veña, moitas gracias.